Xornada de puntos na primeira futgal. O Puebla colle máis marxe tras gañar ao Unión Dena e a derrota do Unión de Asados na casa do Marcón Atlético. O Valiño impuxos ao San Martín e o Tragoña empatou ante o Cordeiro. No grupo 2, a Esteirana venceu despois de 7 xornadas. A primeira futgal viviu esta fin de semana a súa 28ª xornada na que a meirande parte dos equipos da comarca sumaron algún punto. No grupo 5, o Puebla segue a contar os seus partidos por vitoria. O Unión caeu na súa visita ao Marcón, única derrota da xornada. O Valiño colleu un pouco de oxígeno logo de gañar ao San Martín e o Taragoña sumou un punto. O Puebla non levanta o pé do acelerador e encadea 7 triunfos seguidos para colocarse máis líder do grupo. Nesta ocasión, a súa nova vítima foi o Unión Dena e os de Chofri apenas lle deron opcións de loitar. Pablo Ronqueta adiantou os visitantes no minuto 5, 0-1 que aguantou no marcador ata o descanso. No 55, o Puebla ampliou vantaxe co tanto de Jonathan Cendón, pero 3 minutos despois o Unión Dena curtaba distancias. Os pobrenses seguiron rondando a área rival ata que no 66 Juan García volvía a poñer os 2 tantos de diferencia. 1-3 que se mantivo ata o subío final. O Puebla segue líder e agora conta cun colchón de 15 puntos co segundo, o Unión. Os de Asados non puideron manter a súa xeira de vitorias e caeron pola mínima na súa visita ao feudo do Marcón Atlético. Os vermellos foron sempre por detrás, xa que os locais tomaron a dianteira no minuto 20, Diana que igualaron os rianxeiros no 36 grazas a Pablo Rodríguez. Pero foi unha alegría feble, xa que no 39 os locais volveron a adiantarse. Xa na segunda metade o Marcón confirmou o seu dominio co 3-1 que subiu o marcador no 65. O Unión buscou o gol para curtar distancias, pero este chegou no 90, obra de Xavier Collazo. Mesmo minuto no que o árbitro expulsou por vermello directo o suplente Luis Olveira e o preparador físico dos vermellos, José Manuel Rodríguez. Finalmente o 3-2 lucía no marcador ao final do encontro, pero Unión mantense segundo logo do empate do Cordeiro. O Valiño colleu un pouco de oxígeno ao gañar tras 10 xornadas sen coñecer a vitoria. Os de Cabo de Cruz recibiron a visita do San Martín, sétimo clasificado, e plantaronlle cara ao longo dos 90 minutos. Os boirenses despregaron o plan de xogo e pasado o cuarto de hora de xogo, Felipe Blanco bateu a portería visitante para adiantar o Valiño. O único tanto que se celebraría xa que os locais aguantaron as ofensivas do San Martín para selar o triunfo. Con estes 3 puntos, o Valiño colócase 13º con 5 puntos de marxe co descenso. O que siga fundido no máis baixo da táboa é o Taragoña, que conseguiu sumar un meritorio punto no seu duelo co Cordeiro, terceiro clasificado. A igualdade protagonizou o duelo no marcador e sobre o verde. O Taragoña contivo os ataques visitantes para deixar a súa portería a 0, pero non foi quen de bater a do seu rival para sumar de 3. Con este empate, os de Rianxo acurtan lixeiramente a súa distancia coa zona tranquila, que está agora a 8 puntos. E no grupo 2, a Esteirana gañou despois de 7 xornadas sen facelo, e con remontada e festival de goles incluído. O Calo tomou a dianteira no minuto 27 e no 58 xa mandaba por 3-0. Ese foi o punto de inflexión e os muradáns comezaron a cociñar os goles. Primeiro foi Roberto Lago no 60 o que comezou a remontada, que se fraguou nos últimos 10 minutos do choque. Elías Russo cun hat-trick, Godofredo Gutiérrez e Antón Olveira anotaron 5 goles entre o 81 e o 90 para poñer o 3-6 e darlle un necesario triunfo a Esteirana. Os de Muros son agora mesmo 12º e teñen 7 puntos de marxe co descenso.